Oxe tivo lugar o pleno de organización da Deputación Provincial de Lugo. En pouco menos de cinco minutos votaron todos os grupos da corporación a favor de cada un dos puntos da orde do día. A presidenta Elena Candia amosouse satisfeita coa boa conexión entre os tres grupos políticos neste primeiro pleno que en principio marcará a axenda política no ente provincial e os primeiros pasos a seguir. Explicou que a composición da corporación continua a ser a mesma que a de 2011, polo que a organización da institución tamén se manterá de xeito moi similar. En canto ás propostas aprobadas durante a sesión plenaria, Elena Candia sinalou que non presentan apenas variacións con respecto ás do ano 2011 e engadiu que o global dos importes son similares Esos de la última legislatura.